Vale. Dende tempos remotos, os cans foron un animal ligado á realeza. Xa nas meninas de Velázquez podemos observar ao mastín de Felipe IV acompañando o seu círculo máis íntimo. E dende aquelas, e tamén no resto de Europa, as casas reais comparten aventuras con compañeiros de 4 patas. Por todos é coñecida a imaxe da manda de corgis que sempre seguían a raíña Isabel II de Inglaterra. Acompañárona ata o día da súa morte e mesmo agardaron polo seu féretro no castelo de Windsor. Zarzuela tamén son grandes amantes dos animais. O rei Juan Carlos chegou a ter un criadeiro propio de Golden Retrievers e a raíña Sofía convive con 4 cans, gatos, tartarugas terrestres, un loro gris e ata un burro. Un cariño que transmitiron de xeración en xeración. Durante a súa xuventude, o rei Felipe VI estivo moi unido a un schnauzer chamado Pushkin. E nos últimos tempos, a princesa Leonor e a infanta Sofía conviven con 2 labradores, Sara e Jan. Pero non só se trata dunha costume ligada á monarquía. En Irlanda, o expresidente Michael Higgins sempre se mostraba acompañado dos seus cans. Así, xogando e lambéndolle as mans, daba discursos en calquera tipo de acto público. Con todo, unha cousa queda clara: se o can é o mellor amigo do home, parece que tamén o é da nobreza. Bueno, é que mirades hasta asomando por aí a que entrouxo hoxe Octavio no seu primeiro día do termómetro. Anita! Anita é un can, un pudlet, é un can de augas, un caniche. E con peluchiño, por favor, é preciosa. É a miniatura. Leva un corte de pelo absolutamente moderno. Non, vamos, non lle falta detalle, mira que tranquila está. Claro, estaba comentando con Octavio porque dicíame, el colla Anita, Rocío, eu estaba lle dicindo, pásame cos cans como cos bebés pequenos, que me dá como cousiña, se lles fago daño, non saber moi ben como... É que claro, parece tan delicada. Nada, non é, son delicados, pero non teñen porque non lles tes por que facer ningún dano. E máis, saltan, corren, fan un montón de cousas. O caniche pertence aos cans de auga. Os cans de auga son cans que, cando collían os patos, os cazadores, pois iban na auga correndo e collían os patos, os levaban para o barco, porque teñen este tipo de pelo, a veces que son uns pelos que decimos, que ridículos son. Non é ridículo. O que pasa é que é por algo, porque cando, por exemplo, se les deixa aquí un pompón é para que precisamente os pulmóns estean máis a salvo. Cando no rabiño... A ver, que te pasa, miña reina? Queres ir con Rocío? Que lle pasa, Anita? Ai. Ti queres darma, non? Veña, toma as tarxetas do collo, Anita. Así, non? Así. Aí. Isto case merece un aplauso. Con non adoito a coller canciños. Así ven, non? Vale. Bueno, entonces... Que calorciño dá, que cousiña. Se decía que as orellas, para protexelas, tamén levan peliños por dentro, aquí. Ajá. Levan despois unhas patas que son bastante amplias para poder nadar, porque son cans de auga, teñen que nadar. E levan isto moitas veces como un pompón, precisamente para que saiban, era como unha bolla, e para que saiban todos onde vai o can cando está collendo as anátidas, os patos. E que cuidados, por exemplo, o pelo, por exemplo, así a carón dos olliños, non? Claro, cada canto hai que cuidarlles así o peliño para que non... Para os caniches, se poidera ser todas as semanas ou cada 15 días como moito, sería maravilloso, por unha cousa, porque os caniches teñen un pelo que é un pelo que é hipoalergénico e podense utilizar, e de feito, Anita traballa no hospital na Coruña, no hospital infantil. E que fai? Ela fai terapia cos nenos. Que me dis? Sí, pero que sucede? Que non collen ácaros, non teñen nus, teñen moitísimas cousas que realmente fan que o pelo sexa, ti o lavas e realmente pasa rapidamente, lle pasas un expulsador e en 5 minutos está totalmente seco. En que consiste esta terapia que fai Anita cos nenos? Mira, a terapia consiste en que os nenos están na sala de rehabilitación e antes de que pasen á sala de rehabilitación teñen unha sala de xogos e unha sala onde hai uns canciños. Eles elixen a onde queren ir. E a onde queren ir sempre? A onde? Onde vai o canciño. Ai, porque son seres animados, non inanimados. Claro. Como falábamos antes, cada neno ten unha maneira de ser, pero aos nenos lles gustan os cans. E vou dicir unha cousa, ademais, lles gustan os cans grandes e lles gustan os cans peludiños. E o que teño un caniche, Octavio,
ten que darlle como moita tralla, gustalles pasear, son máis de estar así no sofaciño vendo o termómetro? Bueno, son moito de estar vendo Sí, no sofaciño, son tranquiliños. O termómetro, ademais, gustalles moito estar con ca mantiña, estar con nós. Pero se ti o sacas a pasear, o podes facer perfectamente e andan perfectamente ben. Hai como 4 variedades de caniche. O que é miniatura, o enaniño de todo, o mediano e o grande. Son 3. Os grandes son moi de concurso, non? Estes que van aí, que son unha pasada, non? Os grandes son fermosísimos. Sí, son Teñen un temperamento que se pode facer agility con eles, que é unha, ademais, bueno, pois un deporte que se pode facer, pode facer todo o mundo. E é un deporte para xente, para as persoas e para os cans. E que sucede cos caniches? Que os caniches, que son cans de augas, son, fixadevos ben, unha das razas máis intelixentes que hai no planeta. En serio? Que quere dicir isto? Intelixencia, capacidade de adaptación ao medio, capacidade de buscar solución aos problemas. E entón, pois este tipo de cans é un can ideal para facer todo tipo de terapias, é un can ideal para estar con nenos, é un can ideal para traballar tamén, incluso se traballa tamén en psiquiatría, con nenos que teñen problemas. En fin, é unha raza fantástica para facer de todo. E para rematar, Octavio, como empezábamos falando de cans da realeza, un caniche podería, bueno, a raíña Isabel II gustaban os corgis, non? Os corgis. Pero bueno, tamén podería ter sido un can da realeza perfectamente, non? A xente da realeza, salvando distancias, que temos que salvar as distancias, gustalles moito os cans, porque sobre todo os cans que son cans de auga, cans de caza. Por qué? Porque veñen de familia, entonces fai anos, fai séculos que eles iban a cazar, levaban moitos labradores retriever, cans de augas deste tipo, cans de auga español, can de auga portugués, etc. etc. Isto non deixa de ser un can de augas. E lles gusta moito, poderían ser perfectamente eso. Na familia real temos 2 cans que son labradores. Labradores retriever, pero ao rei emérito lle gustaba moito os pastores alemanes. Ah, sí? Sí. Hai unha anécdota que non sei se dá tempo a contar ou non. Pois eu creo que sí, a ver que me din as miñas compañeiras, pero danos tempo. Veña. Pois o rei e a raíña emérito chegan a sobrado dos monxes. E entón lle dice, bueno, pois están ali facendo unha visita, e a raíña ven con un bolso, e o rei lle dice, Sofía, que es moi tarde, ya nos tenemos que marchar. E entón Sofía lle dice, ai, Juan, para ya con la prisa. Entonces dixolle un dos monxes, pero que levan aí? Dixo, leva un can, e levaba un Shih Tzu, que é un can que é un can precioso que é chino, bueno, é un can maravilloso, pero son pequeniños, e dixo, lles gustan os cans? E dixo, sí, nos gustan moito os cans. E que can lles gustaría traer? Dice, pois unhos mastís dos Pirineos. Trouxéronlle 2 mastís dos Pirineos que os adistraeu. Anda! Pois outro día nos contas máis detalles sobre o adestramento destes cans. Grazas por esta primeira visita. É un placer coñecer a Anita. Eu creo que xa íntimas as dúas, Bueno. Moitas grazas. Moitas grazas a vos, como sempre.